Os xubilados de Rianxo denuncian deficiencias no alumeado da zona portuaria. Din que hai varias semanas que deixaron de funcionar os 5 puntos de luz que iluminaban a entrada do seu local, cos consecuentes riscos para a seguridade. As luces que non funcionan son 5, estas farolas que mismo frente do local. O resto de todo o arredor, por atrás, por ali, está todo con luz. Que salo eu á noitiña, vou mirar e hai de luz. Menos aquí, 7 da tarde, xa a noite cerrada. É un día que este a chover ou calquera cousa, veremos. A ver o que pasa. A pesar dos requirimentos a Portos de Galicia, de momento non se procedeu a subsanar o problema do alumeado, polo que sospeitan que pode tratarse dunha medida de presión do ente autonómico para lograr que os xubilados abandonen o local. Unha sentenza obriga a desaloxar este baixo propiedade da confraría. Eu, para min, é para que marchemos, que nos aborramos daqui, e non van a conseguir. Chamín a Portos á Coruña, que están en eso, que se acabou o contrato e que están para renovalo. E dixo, pero xa é unha mentira, porque o contrato será para todas as luces do puerto, non para 4 farolas que hai aquí. A este respecto, dende Portos de Galicia informaron que está en tramitación a contratación do mantemento eléctrico de todo o porto, dado que a Lei de Contratacións Públicas impide a realización de obras puntuais e obriga a sacar a concurso o servizo. Aínda así, xa solicitaron unha reparación de emerxencia para o arranxo de 2 das farolas fundidas. Desminten de xeito tallante que se trate dunha medida de presión, mais tendo en conta que Portos recorreu ata en 2 ocasións a sentenza en contra dos xubilados, polo que non está de acordo con que deban ser desaloxados. Aínda así, a Administración verase obrigada a dar cumprimento á sentenza xudicial.